Ademais, aquelo era Galicia ideal de Castelao, o sea, aquelo, o que fixeron os emigrantes non ten nome, aquelo é increíble. Ali fundamos as Mozas Galeguistas, ali fun secretario xeral, íbamos a manifestacións, incluso a veces andábamos a hostias. Ahora, xente nova. Facíamos actos culturales, resucitábamos a bella galega. Tiñen contacto con vascos e cataláns, non? Ali tamén a emigración. Sí, ademais, para nós, o Consello de Galiza, a pesar de que oficialmente era autonomista, sin renunciar á autodeterminación, e nós que éramos independentistas, pois o considerábamos o goberno galego do exilio. Vim para aquí, despois que viñera Xoane. Primeiro Xoane veio facer un viaxe de exploración a ver como estaba a cousa, e cando volveu falei con ele, me explicou en Diviso, e entón volví eu, contactei cos do Brais Pinto de Madrid, con Méndez Ferrín, Patín, o grupiño aquel que había, montei unha granxa de porcos, vendía pienso, vitaminas, correctores, e demais, e entón, ao fracasarme a cousa do coche, viñeron de Buenos Aires, aí se inspirou Méndez Ferrín para escribir Retorno a Tajenata. Viñeron de Buenos Aires e falaron de min cos de Galaxia. Entón, os de Galaxia me deron a representación. E como o cliente sempre ten razón, me dediquei a vender libros de Galaxia e a organizar o Consello da Mocidade.